un vello e un rapaz. Lugo era unha cidade verdadeiramente amurallada cara a 1970. Non só parecía feita a muralla para non deixar entrar, senón tampouco saír. Nela vivía un vello que tiña unha muralla aberta nas portas do corazón, e un rapaz que tiña un corazón aberto ás portas da muralla. O vello levaba nos ollos toda a humidade do río ao seu paso por Fingoi. E o rapaz, o azul das vías férreas, pulidas polo paso do tren. O vello tiña un mapa da súa xuventude, coincidente cun horto no carril dos loureiros. O rapaz tiña un mapa do mundo, pendurado na escola onde nacera. O peito do vello reloucaba o son do coro dos cosacos de Kubán. O peito do rapaz enchíase de chumbo coa percusión de Led Zeppelin. O vello coñecera a vida libre da Segunda República, que seguía gobernando a súa imaxinación. O rapaz non coñecera outro lugar libre que o da súa imaxinación desgobernada. Pero o vello seguía conversando coas súas fantasmas lunáticas, pansóficas, parabolanas e fablistantes. E o rapaz, reloucando as soas co lume louco dunha cadela chamada Lilith. O vello soñaba cos subérrimos campos onde madura o galiciano verdeval. O rapaz soñaba cos grandes cidades, máis alá das fronteiras da muralla. O vello pareceulle ao rapaz un avó que coñecía todos os segredos da tribo. O rapaz pareceulle ao vello un poeta romántico, con aspecto de anarquista ruso. O vello descubrira o inferno, exactamente en 1936. Estaba condenado ao silencio. O rapaz descubrira o silencio sen data e non pararía ata condenar o inferno. O vello ía para vello e o rapaz ía para novo. Todo estaba disposto para que non se producise o contacto. Pero contra todo pronóstico, ninguén puido impedir que sucedese o encontro. E xuro que aquel puro contacto foi capaz de transformar sinxelamente o mundo. Claudio Rodríguez Fer.
A Guerra Civil truncara a vida de Fole, que tivo que vivir moi dificultosamente despois, así que durante os anos 40 dedicouse a dar clases particulares nun humilde fallado do barrio lucense de Cañós, as que xustiu de nova a que sería miña nai. Por ela foi, pois, porque en souben xa na miña infancia da existencia de Fole, a que envía de vez en cando pola rúa Montero Ríos, próxima á miña casa. Co tempo, convertiríase nunha especie de diabo literario, para min, e quizais no home que máis quixen despois do meu pai. Na adolescencia, cando cursaba no Instituto Masculino de Lugo, o meu profesor de literatura, Xesús Alonso Montero, suxeriu que fixésemos un traballo sobre algún escritor galego. Eu escollín a Fole. Daquela entrevisteime longamente con el, e lín todos os seus libros publicados ata entón, facendo logo a miña primeira análise da súa narrativa e unha evocación do tempo que conversamos xuntos. As cafeterías e os bares que circundaban a muralla, polo día, e os establecementos da Rúa do Progreso pola noite foron o recinto acolledor destes encontros, aínda que ás veces tamén se prolongaba polo Parque Rosalía de Castro. Nunha desas iniciais conversas, cando eu tiña 15 anos, Fole incitoume a escribir un artigo para Táboa Redonda, a páxina cultural que dirixía en El Progreso. A primeira vez que falei en público na miña vida foi presentando nun acto que lle organicei no seo do Colexio Universitario de Lugo, a mediados dos anos 70. A elaboración do meu estudo e a escolma anotada A Galicia Misteriosa de Ángel Fole, que veo a luz en 1981 e que precisamente foi a miña primeira obra crítica. Eu comecei a dar clase no Instituto Ángel Fole como catedrático de Literatura Española en 1986, aos 30 anos, e deixei de facelo cando me integrei na Universidade de Santiago de Compostela en 1990. Unha vez cheguei ao Instituto Ángel Fole, decateime de que moito alumnado non sabía quen fora o escritor que daba nome ao centro, así que promovín a edición de trípticos para repartir entre persoal docente e discente do instituto, pero tamén entre a veciñanza da Piringalla e entre a cidadanía de Lugo en xeral. Así mesmo, promovín que se fixese un mosaico mural no patio do centro, que sufragou a Consellería de Cultura, e do que se encargou Xosé Vizoso, experimentado diseñador do Grupo Sargadelos, que traballaba con Isaac Díaz Pardo. Vostede sería capaz de facer un epitafio? Eu non penso nesas cousas. Nunca. E poucas veces penso en mí. Verdad? Que me recorden como desplazo. Pero sobre todo, gustaríame pasar por home bon, por persona boa. O supremo valor da bondade. Sí, señor.